Dende a Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza reclaman a xerencia da área sanitaria de Santiago Barbanza que dote o Centro de Saúde de Ribeira de máis profesionais para poder atender axeitadamente a veciñanza e aliviar tamén o sobreesforzo que ten que asumir o persoal debido ás baixas e vacacións dos seus compañeiros. De 9 facultativos que hai por a mañán e de 9 enfermeiros que tiña que haber por a mañán, están simplemente traballando 5. Vale, 5 médicos e 5 enfermeiros. Temos baixas en cobrer desde fai máis de un ano, que temporalmente mandaron un facultativo unha semana, un mes para cubrilos, pero volveron a levar a outros centros. E a veces incluso desde a postura dos pacientes responsabilizamos os médicos e as enfermeiras cando non é así, porque eles están así mesmo desbordados de traballo, non soportan a tensión e nos atopamos que a sanidade pública a están desfacendo continuamente. Todo isto derivou en que moita xente que podía estar traballando aquí non se lles coidou e se marcharon. Vale? Entón, isto é unha falta de planificación política. Para denunciar esta situación levaron a cabo unha campaña de recollida de sinaturas. En 11 días lograron recoller máis de 2.400 firmas, algo, segundo eles, sorprendente, que evidencia o malestar que existe. Se en 10 días 2.500 persoas ou 2.400 persoas se foron por os centros e por os sitios para recoller firmas é porque realmente se está detectando que a sanidade pública non está funcionando ben e que o que demandamos desde aquí é que se cubra o persoal desde o primeiro día. Dende a plataforma sinalan que o problema de falla de persoal no dispensario non é algo puntual, senón que se dá dende hai tempo, con baixas en cubrir dende hai máis dun ano, e que se agrava agora na tempada estival. Din que seguirán movilizándose con novas campañas para chamar a atención e que así a xerencia atenda as súas solicitudes.